Dende o 22 de maio deica o 2 de xuño poderán presentarse as candidaturas para a elección dos novos órganos directivos do Consello Regulador da denominación de orixe Ribeira Sacra. As votacións están convocadas para o 7 de xullo, segundo a orde publicada no Diario Oficial de Galicia o pasado 5 de abril. As adegas terán seis vogais e os viticultores outros seis, que serán os que lixan presidente. No día de hoxe o Sindicato Unión Consagrarias anunciou que ven de presentar un recurso contra as normas que establece a Consellería do Medio Rural para a renovación destes órganos en Ribeira Sacra. Por outra banda, anuncia a intención de deseñar unha candidatura e presentar propostas para este sector. Nos, como organización agraria eh, que está establecida en todo Galicia, eh, pois entendemos que imos a optar a presentar a nosa candidatura cas nosas propostas. De inicio xa presentamos alegacións o tema de reparto no sector productor no Consello Regulador de Ribeira Sacra. Nos parece que está sobre representado, eh, porque hai seis vocales, entonces hai dous vocales para os que non venden uva e outros dous para os que suman 400 hectáreas. nos, enten, nos entendemos que temos que buscar un reparto máis equitativo e democrático, é dicir, que teñen que estar máis representados os viticultores normales e corrientes que venden uva a todas as bodegas. E, polo tanto, aí se presentou ante a xunta electoral o oportuno recurso e estamos pendente pois, cando se acepte pois, o que se resolva o respecto. Pero, dito isto, tamén dicir que nos estamos explorando e temos a decisión tomada de presentar candidatura no tema de sector productor, porque nos parece que é importante que os produtores teñan ali voz. eh, ten que ser un consello plural donde viticultores que venden uva, normal e corriente, uva a bodegas, viticultor a bodega, pois que ten que tener a súa voz para fixar a posición do que lle afecta a eles, pois que lle afecta pois, o, o precio da uva, que lle afecta o pago da, do precio da, da uva, e toda aquilo que a casuística que, que, leva consigo eso. Por lo tanto, nos aí eh, entendemos como un traballo feito hasta ahora, que é un traballo que dinamizou esta denominación, entendemos que as bodegas teñen que estar representadas, que teñen que ter un papel importante e predominante, porque son fundamentales para vender o noso viño e para que a uva que entre na bodega teña un precio razonable, pero, por outra parte, entendemos que o sector produtor tamén ten que estar aí, ten que ter a súa voz. Esta organización incide na idea de que se trata dun órgano cun importante papel na economía do sector, no que cada integrante ten os seus intereses. Agora toca expor publicamente o censo de adegueiros e viticultores. Dentro de cada unha destas categorías hai a vez outros tres subsectores en función do volume de produción de viño e de superficie de viñedo, respectivamente. Non se nos eh, neste eh, produtor eh, digamos que xa hai xente disposta a, estar canosa nosa candidatura. Dito eso, é certo que eh, non nos parece eh, un reparto equitativo no sector producto. E é o que nosa, con nos conos ponemos este en duda e o cal pues, presentamos o, os recursos oportunos. Pero dito eso, nos imos a estar aí e entendemos que eh, o mundo do viticultor na Ribeira Sacra, que é o que mantén eh, dinámicos os caños do Miño e do Sil, un paisaxe fermoso que atrae turistas, que eh, provoca que esta zona pois sea unha zona que está moi ben considerada eh, en, en todos os sitios, pero sin viticultores non hai viñas. Sin viticultores desaparece a viticultura. Eu entendo que as bodegas eh, fixen e fagan plantacións eh, importantes para autoabastecerse. É lícito, é normal e é natural, pero tamén, por outro lado, Se si desaparecen os pequenos, os medianos produtores que manteñen limpios os caños, que manteñen limpios esta zona, pois vai aparecer un eh un elemento importantísimo de reclamo para todos o o o que afecta o mundo económico da zona, é dicir, desde o mundo da viticultura ao mundo do turismo, e esos son dous elementos que teñen que ir eh perfectamente ensamblados para que isto siga tendo un reclamo desde o de, de punto de vista económico moi importante. O proceso ábrese tamén noutras denominacións de orixe galega relacionadas co sector agroalimentario nas que se renovan os órganos directivos cada 4 anos.